Ribadumia xa conta os días para a celebración da Festa do Tinto do Salnés e de exaltación das variedades autóctonas que se vai celebrar en Barrantes do 6 ao 8 de xuño. Para ir cantando motores, o Concello volve a organizar este ano unha proposta que semella que chegou para quedar. Falamos do concurso de tapas da Festa do Tinto, unha iniciativa que celebra neste 2025 a súa terceira edición. Tuvo unha acollida importante nas edicións anteriores, e na última edición pois tamén moi importante. É un evento que nos permite primeiro animar ese ambiente á festa do viño tinto que son 3 semanas despois, dar a coñecer a Ribadumia, que é algo moi importante para nós, para o Concello de Ribadumia, dar a coñecer, e ese gracias á vosa aportación, e tamén, de alguma maneira, pois, promocionar pois, os locais hosteleiros. O concurso vaise celebrar entre o 16 e o 18 de maio. Na proposta participan desta volta 7 establecementos. Todos eles xa teñen deseñadas as súas tapas con opcións do máis variado. Iso sí, todas teñen algo en común, un ingrediente que non pode faltar é o viño tinto. Facemos algo diferente este ano, que serían unhas empanadillas rellenas de atún, con unha salsa ao viño tinto. Unha tortilla que, como as carrilleras do primeiro ano non saliron tan boas, e, bueno, foi quen ganou o primer concurso, pois fixemos unha tortilla rellena das carrilleras. Vai con un alioli ao viño tinto. Esta es una mini hamburguesa, 85% carne de ternera, 15% cerdo, jamón. La mini hamburguesa viene con cebolla caramelizada y queso de tetilla fundida. Hice una cebolla caramelizada con vino tinto y chocolate, el jamón asado al horno tradicionalmente. O concurso vai medrando aos poucos, incorporando tamén novos locais. No noso caso é o primeiro ano que nos presentamos, entón pensando no viño tinto e algo do país, quixemos tamén maridalo cunha carne que fose representativa, bueno, da nosa zona, e que mellor que o raxo. Por iso para este ano decidimos facer unha tosta con raxo a plancha e vai por riba cuberto con queixo que está, bueno, fundido, e ese queixo vai marinado en viño tinto. A clientela que valore todos os petiscos entrará ademais no sorteo de entradas pro xantar do día grande da Festa do Tinto.